A Xunta e a Federación Galega de Confrarías criticaron as cotas pesqueiras de 2026 aprobadas en Bruselas, alertando do impacto negativo para Galicia, especialmente na xarda. Ambos demandan que se equilibre a sostibilidade biolóxica e económica nas negociacións. As negociacións das cotas pesqueiras para 2026, que se concluíron recentemente en Bruselas, deixaron un sabor amargo para Galicia, onde as rebaixas aprobadas nas posibilidades de pesca foron recibidas con gran preocupación. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, cualificou os resultados de nada satisfactorios para a frota galega, alertando do impacto socioeconómico que estas reducións terán sobre as familias e as empresas pesqueiras. A proposta inicial do ICES, do organismo que fai a proposta, era para nós inasumible, era inaceptable, un 70% de recorte da xarda, un 40% do lirio, un 26% do abadexo, era inaceptable. Para unha vez que se coñeceu a proposta, desde a Xunta mandámoslle estudios socioeconómicos do impacto económico que tería esas decisións para a fruta galega, se llo facilitamos tanto ao comisario para que os usara como argumentos para intentar rebaixar eses recortes, e tamén ao comisario Dillo Semán na visita que fixemos en Bruselas. Entre as medidas máis criticadas está a drástica reducción do 70% na cota de xarda, unha decisión que Villaverde cualificou de novo golpe para o sector, ao non ser tidas en conta as advertencias e os informes socioeconómicos presentados pola Xunta. Así mesmo, critícase que, no que respecta a frota mediterránea, a diferenza que Galicia saiu beneficiada. Vese que o obxectivo do ministro estaba focalizado no Mediterráneo en mellorar esas condicións tamén un pouco lesivas para a frota mediterránea e, como non, alegrámonos de que se cumpliran esos obxectivos e que a frota do Mediterráneo poida seguir traballando nunhas condicións dignas, pero lamentamos que o ministro non tivera como obxectivo mellorar eses recortes iniciais propostos e que se plantexaran tal, non se pelexaran, porque non se pelexaron eses recortes os recortes máximos propostos polo ICES foron plasmados na proposta da Comisión de Taxe Cotas. A responsable autonómica lembrou que, a pesar dos datos achegados, a Comisión Europea mantivo a proposta do ICES primando a sustentabilidade biolóxica sobre a viabilidade económica das empresas pesqueiras galegas. Dende a Xunta, Villaverde asegurou que traballarán ao carón do sector para analizar os recortes, deixando claro que, ademais, seguirán esforzándose para que o Ministerio teña en conta a comunidade galega. Vamos a analizar co sector durante esta semana os recortes, vamos a estudiar ben todo o documento definitivo que estará publicado durante esta semana próxima e, como non, nos apoiaremos, como apoiamos sempre o sector, e traballaremos desde a Xunta de Galicia para que o Ministerio teña en conta a frota galega, teña en conta as dificultades, teña en conta os daños que se lle vai a facer ao non defender este tipo de propostas tan lesivas para a nosa frota, e seguiremos aportando argumentos e seguiremos aportando información para que o Ministerio traballe e poña encima da mesa da Comisión unha proposta que sexa aceptable para nós. Dende a Federación Galega de Confrarías tamén se expresou unha profunda preocupación. O presidente da entidade afirmou que este é outro capítulo nefasto na historia das negociacións pesqueiras, subliñando a falta de consideración co sector galego. Foi a negociación máis mala, máis nefasta que acordamos hasta ahora, principalmente para a autonomía gallega, non? Eu, como responsable da Federación Gallega, como presidente da Federación Gallega, nunca acordo, temos tido malas negociacións, temos tido malas cuotas, pouco peixe, pero tan nefasta como a nosa zona, como esta vez, nunca tuvemos. Calificou como inaceptable a reducción da cuota da xarda nun 70%, así como un 41% no caso do lirio. Pero non só iso, xa que outras pesquerías se viron igual de afectadas, como a do abadexo. Non se pode consentir que hayan pedido un 70% na cuota da xarda, cando xa estes anos se pasou mal porque non é que non houbera, que cambiou de zonas buscando augas máis frías, e porque houbera habido sobrepesca de outros países que si o cometeron e non se lle tomou medidas, e polo tema tamén do lirio, non? Un porto tan importante como os que temos en Galicia, como a Coruña, como a Ribeira, dos máis importantes co traballo que custou sacar esa pesquería tan importante para nós para adiante, e que se nos rebaixo casi un 41% na pesquería do lirio, non? Falando xa de outras pesquerías, como un 6% no tema da sardiña,
que sabemos que temos Sardiña, deixamos o mar, acabamos de cerrar a Sardiña co marcho de Sardiña, temos a pesquería da merluza, aínda que na parte da Ibérica, non sendo no Gran Sol, que se rebeixou un 6%, na outra quedou igual. No abadeixo, sí, moi importante para a pesca artesanal, para toda a pesca de beixura. Así mesmo, tal e como asegurou a conselleira, dende as confrarías tamén se ven sorprendidos co acontecido coa frota mediterránea. A min sorprendeunos un pouco que, bueno, que desde o Ministerio que estiveran contentos polo tema do Mediterráneo. O Mediterráneo tampouco non se conseguiu nada. Levaban 2 anos peleando para que non se lle quitaran tantos días de faena, que quedaron uns 143 días, pero se levaban peleando dos que lle sacaron. Quedou igual que o ano pasado, non é que tiñan intención de sacarlle máis, pero tampouco non conseguiron aumentarlle moito menos, non? Pero bueno, para o que é para o Cantábrico Norte, para a parte do norte, para a zona gallega, foi a negociación máis nefasta que acordamos hasta agora. Estes acontecementos deixaron ao sector pesqueiro totalmente preocupado, xa que a situación estímase que de aquí en adiante será, contra todo pronóstico, moi complicado. Non sei que moito máis podemos facer, non? Ainda que nos salamos á calle aquí en Galicia, o que fagamos, non sei onde vamos a conseguir máis cuota. Esta cousa da Comunidade Europea, habrá que facer intercambios, non sei a Consellería que vai a intentar paliar da carga algunha medida. Sabemos que estamos convocados para o día 19 o Concello Galego de Pesca, vais a falar casi todo o tema, a tratar deste tema, a ver como podemos paliar en algún semento isto, pero vai a ser moi difícil, non? Espéranos un ano moi complicado, a ver se non queda moita flota polo camiño, porque isto, a verdade, que temos un futuro con estas cuotas moi negro, non? Os profesionais aseguran que estas medidas van a supor perdas de millóns de euros. Estiman que se segue por esta senda, o sector pesqueiro vai ter que vivir de subvencións ou axudas, un extremo ao que, sen dúbida, non queren chegar. O estudio que nós fixemos, xa calculamos polo mínimo, serían esa cantidad de cartos, eses millóns de euros que se tería, non? Pero, bueno, o sector da pesca está atravesando uns anos críticos con esta rebaixa de pesca, e despois é moi fácil abrir a boca a apostar polo relevo generacional, pero como vamos a apostar polo relevo generacional se non somos capaces de manter unha empresa, non somos capaces de traballar? Nós o que non queremos é subvención, non queremos. O que queremos é que nos deixen traballar, que nos deixen pescar, ter unhas cuotas dignas e respetando sempre, non? Iso témolo asimilado, ten que ser. Ambas as entidades, Xunta e Federación, coinciden en que as negociacións deben considerar o impacto socioeconómico das decisións, co obxectivo de garantir a viabilidade do sector pesqueiro galego e a súa capacidade para manter o emprego e as súas actividades no mar.